sale otra cosa. Y lo que se escribe negro sobre blanco es pergamino, que es una joya que hay que guardar en alguna urna. Pero claro, si resulta que la historia es objetiva y subjetiva al mismo tiempo, eso obliga al historiador a ser más responsable, individual y colectivamente, con quien investiga, con sus conclusiones, con la selección de temas. Y eso es duro, pero es necesario que el historiador se haga responsable de la influencia enorme que exerce sobre o seu obxecto de investigación sobre e as que pode exercer o resultado das súas investigacións nos suxeitos históricos no seu conxunto. Non me refiro aos do pasado, sino aos do propio presente, non? Eu prácticamente xa vamos terminando pola hora que é, pero o quero neste sentido recuperar unha definición de historia que é moi parecida a que nos recuperamos dunha maneira a que nos redactamos dunha maneira espontánea cando no punto 1 do manifesto historiográfico de historia de debate, porque veíamos que era necesario, por un lado, seguir reivindicando a historia como ciencia e por outro lado deixar decir explícitamente o papel do historiador, esa doble operación que terminou unha definición da historia como unha ciencia con suxeito historiador. Pero claro, de todo o que se pode decir, sempre hai algún precedente. E neste caso un precedente moi interesante, porque ten que ver coa historiografía marxista e non tuvo éxito no seu momento. Pero se cadra porque non existían as condicións que existen agora, no, a finais do século XX e a comezo do século XXI, para que se poida difundir unha definición complexa de historia desa maneira, como unha disciplina objetiva e subjetiva ao mesmo tempo. Me refiro a un libriño de Edward H. Carr, que é La Historia, que é un ciclo de conferencias en 1961, que logo se transformou en dos libros, probablemente o libro sobre historiografía marxista, digamos, máis útil do punto de vista que ao nacer dunhas conferencias e a partir deste título que é a historia, pois se sinto como obrigado de sintetizar o pensamento historiográfico marxista inglés. Neste caso, Edward H. Carr era un estudioso da Revolución Rusa que nese caso, nese libro o que foi ese ciclo de conferencias, pois sintetiza, digamos, o pensamento historiográfico marxista e bota man de dúas definicións de historia. Unha que tuvo moito éxito e outra que non tuvo éxito ningún. A que tuvo éxito foi a que coincidía coa definición de Marc Bloch. En vez de dicir que a historia é a ciencia dos homens no tempo, decía que a historia analiza o pasado do home en sociedade. A función da historia é comprender a sociedade do pasado. É dicir, que en vez de homens, emplea o término sociedade. Podíamos considerar que defende que a historia é a ciencia da sociedade no tempo. En vez de homes, emplea o término sociedade para referirse ao suxeito social, ao suxeito colectivo. Eso vai paralelo coa definición de Bloch, forma parte do paradigma común dos historiadores do século XX, e eso ten un éxito evidente. Pero logo tamén nos deixa outra definición que foi olvidada por os seguidores da historiografía marxista, ou se en algún momento a recordan, non está na práctica historiográfica. Que decir, que a historia é un proceso continuo de interacción entre o historiador e sus hechos, un diálogo sin fin entre o presente e o pasado. Eso queda aí nun segundo plano. Logo, o historiador práctico marxista, o que recolle principalmente, salvo excepcións, digamos, a definición de que a historia é o estudio da sociedade pasada, definitiva, das sociedades humanas e pasadas. Eso de que é un proceso continuo entre o historiador e os feitos, entre o presente e o pasado, que eso ao final pode que aparezca recollido formalmente en algún outro libro despois, pero eso non se aplica históricas, salvo excepcións. As excepcións son os mellores historiadores da historiografía marxista inglesa e de algún outro país
que sí o consideran, pero consideran muy, bueno, en algunos casos tamén as investigacións prácticas, pero menos, ¿no? Entón, nese sentido, algunha das obras de historiadores, como a formación da clase obrera en Inglaterra, de I.P. Thompson, por exemplo, que correspondía a este esquema, porque Thompson, ademais, foi un dos que máis sentía esa interacción entre pasado e presente, entre historiador e os seus feitos. Sin embargo, foi unha obra que non foi seguida, o sea, non houve demasiadas investigacións seguindo o mesmo esquema. O sea, eso fracasou. E o recuperamos agora, non porque o leéramos en CAR, ao mellor sí, porque son lecturas que fixemos hai moitos anos e ao mellor quedou aí na cabeza e no momento que se creou a necesidade de reintroducir o historiador na definición de historia, ao mellor o recordamos inconscientemente sin saberlo, pero é un precedente importante. En general, a historiografía marxista inglesa, nese sentido, podemos decir que chegou demasiado tarde, porque se difundiu a partir de finais dos 70, fora de Inglaterra, cando xa o marxismo está un pouco de moda, etc. ¿No? E demasiado pronto, porque unha definición así como esta, de Carr, pois, sí que non sería útil. Vamos, acito, porque non sei, extraordinariamente útil para definir a historia como ciencia. Co cual, claro, nos diferenciamos. Por un lado, dos positivistas que siguen pensando na ciencia absoluta e na historia verdadeira, que son os historiadores, mediante o método científico, poden acceder a ela. E por outro lado, dos posmodernos que se aproveitan de que o historiador, generalmente moi positivista, e lle di, no, porque tú interfieres no seto de investigación, por lo tanto, o saber a historia que practicades non é científico. E soga, malignamente, aviesamente, con isto de que como os historiadores pensan a historia como unha ciencia religiosa, pois entonces, como iso choca coa práctica, pois entonces non é ciencia. E, en definitiva, os máis moderados dicen que a historia é un saber, tal. E os máis consecuentes dicen que a historia non se distingue da novela. En ambos casos, o factor decisivo é o que escribe. Ben seña a novela, ben seña a historia. É o factor decisivo. Nos decimos que os factores decisivos son as dúas cousas. Os datos que extraemos das fontes e a relevoración que facemos deses datos e desas propias fontes. Carr incluso chegaba a decir que os feitos históricos non é verdade. É unha verdad porque, a máis, sabémoslo moi ben, os feitos históricos. O sea, os restos do pasado que transformamos en feitos históricos o son gracias ao historiador. É dicir, distingue entre algo que pasou con un feito histórico. Porque moitas cousas que pasaron non aparecen no libro de historia, por lo tanto, non son feitos históricos. E iso sabémoslo ben. Porque cando antes, no século XIX, só había historia de España, moitos feitos de que hoxe chamamos a historia de Galicia, pois non eran feitos históricos, eran cousas que aconteceron no pasado, que é moi distinto. Pero hasta que se creou a través de unha conciencia regionalista, galeguista, protonacionalista, a necesidade de que houbera unha historia de Galicia, pois moitos feitos, como os irmandiños, por exemplo, non se consideraban un feito histórico. Ni se sabía nin que existiera. Se alguén chegou tuvo a posibilidad en algún documento de que se hablaba de eso, non o consideraba un feito histórico simplemente porque non era relevante para a historia de España, que era a única historia que se facía nese momento. Por lo tanto, o historiador construye o feito histórico conforme o descubre, que era outra formulación que usaba antes. Xogamos un papel tan importante que non somos os que lle conferimos a unhos restos do pasado o carácter de fonte histórica ou a cousas que aconteceron o carácter de feito histórico. Eso quer dicir que esas fontes non son reales ou que esos feitos históricos que descubrimos construindo non son reales, claro que son, pero simplemente son reales na medida que o historiador lle dá ese carácter e esa dimensión de realidade histórica. Temos que traballar con esas dúas ideas a vez. Bueno, máis nada e moitas gracias.